vez que pasou, chega a Guardia Civil a curva, pare. Oiga, usted pasou o semáforo vermello. No, no, ustedes pasaron outra vez. Señorita, que non somos el panadero. Usted, Pues me ponen los rotativos. o sea, si nosotros pasamos en ámbar, usted pasó en rojo. Y nosotros no somos el panadero, ¿eh? Silvia, no, eu pasei en ámbar igual que ustedes. Bueno, estamos no ambiente perfecto. Sí, así de anécdotas. Claro, Claro, pues sí. Porque, bueno, ainda que estamos en petit comité, pois xa digo, para o que tiñamos pensado é o mellor de todo. Así que primeiro dou as grazas, que me toca a min facer esta función hoxe, de darvos as grazas por estardes aquí e, lóxicamente, a vos por abrirnos a porta da vosa casa. Bueno, Susana e máis eu falamos así de facer unha pequena aventura para que coñezades un pouquiño o libro. Eu teño que dicir que para min é unha alegría moi grande presentar este libro, ou, bueno, presentar, axudar a que vos esperte a curiosidade polo libro, non? Porque, bueno, admiro moito a escrita de Susana. De feito, como o libro Susana colle cousas, hai que ter moito cuidado co que se lle conta, porque calquera aparece nos seus relatos así dun minuto para outro, entón hai que andar con certa mesura, pero bueno, como esta é unha cousa que xa se sabe, pois non pasa nada. Ela sabe que a min agora dinme, estudoucho, ainda hoxe veño dun velatorio e pasaron así un par de cousas simpáticas e está doucha. E ten un como está doucha. A min agora danme as cousas, Pois iso, tede cuidado co que lle contades, porque xa vedes que despois... Bueno, non podemos che contar moitas cosas que tal para que la, si escribes, bueno, pois así sai algo. Claro. Aí está. Bueno, pois eso, que teñades cuidado, pero claro, as anécdotas, pois hai xente que as conta mellor, outra peor, e despois Susana ten a capacidade de saberlas escribir, que é bastante complicado, non? Porque eu xa digo que admiro moito a súa maneira de escribir, en este caso os relatos e os poemas, non? Que están aí combinados nestes textos, pois son sempre, creo que sempre nos sorprenden, non? Ainda que poden parecer ás veces cousas moi cotiás ou moi do común, pois sempre teñen esa capacidade, ten esa capacidade para sorprendernos. Eu creo que é moi difícil escribir relatos ben escritos. Hai a mellor moita xente que escribe relatos, pero eu creo que é un xénero moi complicado de dominar, non? E, bueno, o que iba a contar é que ela xa sabe que hai uns anos estive nun festival literario aí na India, en Chennai, que é un lugar que tamén Susana coñece, porque temos aí esa conexión de implicadas, e había un panel moi grande no que puña, agora non recordo exactamente, o mellor libro do mundo ou algo así, entón a xente anotaba ali, e claro, a maioría dos libros pois eran, xa podes imaginar, pois eu que sei, Moby Dick ou, bueno, cousas desas de señores, anglosaxóns e tal, entón eu puxen ali, sei que quedou posta ali, entón, bueno, ela ten a capacidade de levarnos así por espazos diversos, entón o que pensamos para que entrasedes así un pouquiño tamén na dinámica do libro, que se titula Tú contas e eu conto, pois Susana contou e xa leredes o que contou, pero aproveitando ese lema, eu saquei algunhas palabras que a mí me parece que definen, bueno, hai algunha que é o título de algún dos relatos, pero en xeral son palabras, digamos, resumo de algúns dos relatos ou de cousas que acontecen no libro, e entón pensei que se cadra podíamos nos contar tamén algún conto relacionado con estes temas, e despois o mellor Susana pode lernos algo para ver con estas palabras que sacades vos, e despois xa podedes ir ver que foi o que sacou ela no libro. Que vos parece? Como estamos ademais así en petit comité, bueno, pois colledes por aí unha tarxeta que me rabia vos dea, ou a que pensedes que podedes contar algo, podes coller máis de unha, que hai suficientes, da igual. Podedes seleccionar, Lobas. Bueno. A ver, botade un ollo se tedes algunha, como estábamos con tantas da Garda Civil, non, bueno, algo pode haber, pero a ver si tedes algunha anécdota desa temática que se vos ocorra. Hai máis aquí, Sí, podedes enviala, de lobas.
Claro, podedes mirar aí, hai máis por aí. É do tren. Veña, a ver, contanos, Rosa. Bueno, ano pasado en outubro me fun sempre fago unha viaxe eu soa, non? Sempre fago unha viaxe coas amizades, outra coa familia e outra soa. E ese, para mí, é o máis importante. Entón, sempre procuro irme a algún tipo de festival, de música e así. Fun a Caldas da Raíña. E conseguín estar 6 días sen móvil, que en mí é moito, moitísimo. Pero despois a volta tiña que facer un transbordo. Entonces, claro, mentras esperaba polo seguinte tren, me puxen a ver o móvil e xa me puxen a ver o móvil dos 6 días. E cando levantei a cabeza no tren estaba en Lisboa e eu tiña que ir para aquí. Me equivoquei e non me di conta. E logo me viñen de Polizón, porque tuve que meterme en outro tren, non me deu tempo e me fun á cafetería e estuve ali todo o tempo. Sin pagar, ademais. Sin pagar. Só pagara, porque o meu billete original estaba pago. E despois non me daba tempo, o perdía ou tiña que dormir alá. Bueno, se che vale de consolo, eu creo que é un problema de Portugal, porque eu tamén acabei en Lisboa indo para Coimbra unha vez e non estaba mirando no móvil. Non avisa moi ben ou polo menos naquela altura, que agora xa modificaron un pouco a cousa. Sí, pois a mí sí que me pasou, pero foi eso, despois de estar 100 días sin móvil, cando me puxen, xa me puxen a conciencia e me despistei. Bueno, pues non sei se queres lernos un cachiño de algo dun tren por aí que pasa e pita. Que pasa e pita. Estou buscando o tren que pasa e pita. A miña familia é ferroviaria, os Arines. Os Arines, que eu son Arins, pero porque son única no mundo, pero o resto non... Son Arines. Son Arines. Claro. Non hai que facer con eles, non? E claro, sen ter nunca... É dicir, eu viaxei entre moi tarde, porque na nosa... É dicir, eu criei-me na estrada non hai estación, non hai comunicación, así por así dicirlo, de cercanías, en tren. Entón eu viaxei cando tiven que facer viaxes longas, do tipo, ir a Madrid ou tal, pero nunca utilicei o tren a diario. En cambio, era algo que estaba moi presente na casa, porque a miña nai era ao revés. Sempre viaxou en tren, porque como eran todos de edad da Renfe ferroviarios, era a maneira que tiñan de viaxar, gratuita e tal. E sempre había historias de estación. Entón, para min o do tren... Non, pronto. Na páxina 80, a partir do 86, 85, 86. Teño aquí, despistado. E entón iso, o tren como que está así moi presente nos contos da familia, sobre todo nas contos da miña nai. O poema, por exemplo, que coloco aquí sobre o tren é unha anécdota do meu bisavó, porque o meu bisavó era xefe de estación e de repente o degradaron, non sabemos por qué, na época de Franco estamos falando, supoñemos, pero non sabemos por qué, porque miña nai non sabe. Ele era xefe de estación en Vilagarcía, unha señora estación, e o degradaron e mandaron para Sion, ya a lado de Santiago, que era case un apeadoiro. E aparte o degradaron moi cerca da xubilación, para ele fora superofensivo, non? E humillante esa degradación. Sei que foi por un accidente, pero bueno, non sabemos moi ben, pero igual había algo máis. E a miña nai recorda que de pequeniña, sendo pequeniña, a mandaban para Sionlla cos avós dela, cos meus bisavós, a facerlles compañía, e que ela o que recorda é que en Vilagarcía tiñan luz eléctrica e na Sionlla ainda había somente luz de carburo. É dicir, non había luz eléctrica e que tiñan luces de carburo para alumear. Entón, para eles era como viaxar ao pasado, non? Era o da viaxe entre neste e volver ao pasado, non? E aí, entón, fixenlle aí un poemiña aí a... Sí, está en 90. Sí. É que o conto non quero ler. Non, xa, querías ler. E eso, fixenlle ese poema e chameille memoria histórica, que di así: alumiaban a noite os farois, na Mariña, na rúa do río. Vai cos avós, están sosiños lá na aldea. E ela apañaba o convoio, e de balde para as familias da Renfe, e mudaba a estación por un apeadeiro. Era o castigo para o bisavó Fermín. Un accidente, choque de mercadorías sumidas entre ferros e carrís. Era Sionlla, e era a luz de carburo como de gredo. Iso lembra mamá. E co tren Dios da Estrada, e o son da bandeira. Claro, o tren pasaba os avós. E pasaba. E a
O sea, o que a mí me queda é tumbarte nun prado, nun prado que había dentro da casa, e poñerme ali e chuc, e ver como pasaba o tren. E depois foi cando aparteu o talgo, e o talgo aquilo era moi rápido, así. E logo do tren, o que me queda que sabía que se construiu, a min contaba o meu bisavó, esa foi toda construída por presos políticos. E a miña nai saía con un preso político desos. Hasta que se entrou o meu avó, claro. O meu bisavó facía de alcahuete de Celestino, dela, porque, bueno, ele era republicano, pero o meu avó era franquista. Imagínate naquela casa. Entón, o tren sempre relaciono con miña nai. E eu, claro, como meu bisavó morreu cando tiña 6 aniños, e eu, para recordar todo eso, imagínate o que el me tivo que contar. Entón, eu tirada ali como pipi, ou como Heidi, ou así, sí, sabes, así no medio da mitad da finca, e ver como iba pasado o tren, e era o sonido. E logo, na emigración, unha tía miña que emigrou a Francia, pois iba nese tren para Francia. Entón, eu recordo a miña prima, chora, e tía, por que queres calar? Deixa de chorar, e sabes, que eres pequena, e ela chora e chora. Entón era os republicanos e a emigración. E o tren... Eu aí, esa parte da familia, a min apeteceme tirar un pouco dese fío, porque eu creo que hai tamén algo deso. Algo diso debe haber, pero é unha familia que tamén calou. Que calaron todos. Claro, calaron así. Bueno, houve algunhas que falaron, pero... E nada, que hai outro conto, no que hai un tren tamén, todo o conto, que claro, é así... A mí o de Quinchadiña Brancavela, porque eso subimos o río, a subida do río Ullo, do Ulla, que a fixemos en Dornas, pero eu ese camiño tiña solo fixera en tren, e esta idea de eu sempre fixera en tren, esa era unha viaxe moi bonita. O vello, cando ainda non é agora o novo rápido este, a ruta vella que vai pola beira do río Ulla e ves toda a desembocadura, e eu sempre me fixera ilusión, cada vez que iba en tren era rollo do jogo, ir polo mar, polo río, como sería? E resulta que no seu momento fixen. E claro, era ao revés. Ibas polo río subindo e vías os do tren, baixando e dicindo, ai mira, aí van os do tren por onde iba eu antes, non? E entón nese conto que o de Quinchadiña Brancavela xoga un pouco con esas mudanzas de perspectiva, non? De repente estás aquí, ahora estás ali, e como que distinto se ve o mundo dunha maneira ou da outra. E, bueno, aí están os trens. Bueno, que nos deron moito show. A ver, que máis tedes por aí? Eu teño de lobas, Tienes que falar de lobas, non de tren. De lobas. Pero de lobas non teño así nada. Bueno, pero hai máis, mira, bota unha ollada aí a ver se hai algo que che... De lobos, sí. Pois de lobos vale. De lobos tamén vale. Lobos, sí. Precisamente por ali, os contos de lobos que che contaban, o medo que pasabas de pequena co conto de lobo, e eu o que teño era, no inverno, neve, e días no alto vías o lobo. E ali veña, o lobo ali. Era unha sensación que sabes, de respeto, de... Mellor era unha loba. Pero mellor era unha loba, por eso digo de lobas, así un conto de lobas, non teño, pero normalmente son lobos os que se poñen ali todos altaneros. Non sabemos, non? Non sabemos. Son unha loba, Bueno, loba... era moi altanero. E logo, pois eso, de ir paseando, cuidado e tal, porque xa aparecía, pero non teño así un conto de lobos tampouco. Bueno, pois o mellor ten que contar Susana aí un algo, non? Eu vos leuche así. O soño desa noite foi diferente. Xa non corría por un trillo estreito ao bordo dun caborco. Agora perseguíame unha manda de lobos. A súa raiva ronzaba os meus calcañares e eu non vía o fin do camiño. Sempre había unha volta no fundo e chegando a ela outra nova volta. E foi entón que percebín humidade nos pés e reparei en que corría polo leito dun regueiro e os lobos atrás de min sempre. E corría e sentía a agua subirme como era e notaba como pasaba das canelas e seguía estes xoenllos. Mais só a min, os lobos non lle afectaba a auga. Eles non tiñan problema para me seguir. E de súbito caín en fervenza e non sei se prefería afogar ou ser como esta de Alimarias. E conseguín abrir os ollos nunha auga densa e escura. Non vía nada e faltaba o ar. Espernexei para a superficie e outra vez estaba lonxe, tan lonxe. Cando por fin tirei fora a cabeza, vinme nunha poza enorme.
nadando en sangue encarnado que nascía de min. Aquí está. E os lobos agardaban na beira, coas fauces dispostas. Despertei. Eu ainda era nova, e non atinei a ler nos meus soños o pesadelo por vir. Era un soño. E do último conto, que se chama Cova de Lobas, por eso che puxo ela loba, que collo aí unha figura da mitoloxía, que é a Raíña Lupa, pois imagino os territorios da Raíña Lupa e como sería o seu goberno e como sería, pois eso, a maneira de levar, non? Resulta que a Raíña Lupa para min rexe nunha aldea de mulleres. E, bueno, o conto comeza así: foi Arga quen caeu na conta, estás a sangrar. E ao seguir a liña do seu dedo e ver o regueiriño encarnado que me escorregaba entre as pernas, non tiven medo. Non era se sangue unha sorpresa, o meu corpo tiña mudado moito nas últimas estazóns. Os meus peitos arredondaran, unha relva escura cobría o meu pubis e os cuadrís eranme cada día máis sinuosos. A miña nai explicara o sentido desas alteracións e aconsellara: cando chegara o momento, non te asustes. Entón a protagonista é levada á aldea das lobas para ser, bueno, aprendida a vivir con esa nova situación de xa ser menstruante. E iso, imagino nese contiño como é a vida das lobas. Este, digamos, que é o único conto que sae así do realismo do resto do libro. É un conto que dubidei se meter ou non, este e o anterior, porque todos os contos que hai aquí podemos situalos na contemporaneidade, século finais do XX, século XXI, pero hai dous, este que está situado, pois, bueno, chegan os inimigos na chegada dos romanos á península, porque hai uns lobos tamén aí que son, neste caso, a invasión romana, non? E o anterior, que está colocado na época da Guerra Civil, no golpe de Estado, e dubidei se metelos, porque claro, o resto eran todos contemporáneos, pero para min este, ao final, que os deixei para o final, os dous, este relacionase moito con outro que hai ao principio, e ao final deixei, non creo que queda ben, non? Porque aquí hai unha cuestión sobre, pois iso, a idea de o que é a regla, o que é a menstruación, os ritos estes, pois, como se concebía, e resulta que eu teño un conto a virxe da miña aldea, a virxe da regla. E nos tiñamos a festa da aldea, a do Foxo, e a festa da virxe da regla. E é unha romería que se fai na primavera, xusto cando, bueno, chegada a época, eso das flores. Entón eu creo que deixeino por iso, porque lle vin a relación aí esa de, pois, o que aínda hoxe celebramos igual vendele atrás. E entón por iso deixei, a pesar de temporalmente como ser así máis ambiguo. Que máis? Exploramos algún outro tema? Que vos parece? Que a mí gustou moito o tren. O tren dá pa moito, pero hai moitas tarxetas, a ver, que tedes por aí? De tanatorio. Si vos non sabedes, podedes intercambiar, como cromos, porque a mellor hai algunha que vos cae mellor. Sabedes de tanatorios algo? Un pouco anécdotas na vida. Expectativas da idade. Da idade... Son cosas moi abstractas. É abstracta. Eu aquí, ás veces, me tratan de tú, de vostede, ás veces ven os clientes e pregúntale al chico, entón eu síntome el chico, ese aos meus anos, o sea que é un pouco abstracto da idade. O da idade, mira, eu tiven aquí un chico traballando, era 15 anos conosco, e tiña 27 anos, e era moi fortote, moi... Bueno, pois ese chico pasou polo meu marido, polo meu fillo, xa, fillo, marido, pasou por todos os estados, mira, eu me sentía fatal cando me decían, porque 15 anos atrás, o meu fillo, pero outra pola parte, imagínate el cando me decía, isto marido, con 27 anos, poñenme a min como compañeira del, entonces, bueno, por fillo, parella, de todo. Eu creo que o da idade é máis chamativo así nas aldeas, están moi pendentes da idade. E se estar gordo, se adelgazaches. E chega a miña aldea o primeiro que me din, ai, como engordaches. Pero eso porque nos queren ver ben mantidas, ben sanas. Antes dicían, ai, que bo estás, estás ben mantido, que bo estás. Aí estás boa, son cosas así dos pueblos.
No, e aquí. E aquí a entidade. Estás boa, debe ser o xeito portugués. No, bueno, son da zona de Ourense. Ai, que bo estás, o sea, que estás, véseche ben, Estás véseche bon, ben. estás bon. Pois en Está lugar ao revés, estás boa é como Sí. que estás fatal, vamos. Estás feito unha pataca. Sí, Estás boa cataplasma. Bueno, creo que Susana foi por outras... Si, eu fun por outras vías, si. Fun polas vías da idea que temos formada moitas veces, pois iso, de como son as persoas según a idade que teñen, non? É o que esperamos pois, do que sexa unha meniña, do que esperamos dun adolescente, do que esperamos dun adulto. Eu creo que hai moito preconceito para todas as etapas da vida. E entón eu aquí intentei no libro, aparte eu creo que si que cando me dei conta de que tiña variedade xa me esforcei máis en que houbera todos os tramos etarios que andaran por aí e intentando romper un pouco a idea que temos deles, non? E sobre todo coas vellas. Eu teño moito respeto polas vellas da miña aldea e as vellas en xeral. E entón, eu creo que hai dous contos aí que rompen as expectativas un pouco do que... Bueno, hai máis, eu creo que hai tres, mesmo tres, que rompen as expectativas e un deles, por exemplo, é de emprendedorismo. Ten ese nome porque somos liberais, capitalistas e valoramos positivamente o emprendedorismo. E entón, vamos ler o comezo na máis. Acho que me vou meter o tabaco. Se isto que en o trazo, eu comprocho. E así comezou a súa alianza. Unha servía a mercadoría, outra vendía na taberna. Nena, vai a da Maruxa por 2 cartóns. E a menina, ou quen for, da rolada de netas, botaba a carreira. Dille do de Batea, ou viste, non do outro. Na taberna Maruxa abría unha gaveta invisível entre o mesado de mármore e a artesa do pan e tiraba o teu souriño. Winston, día a meniña, ou quen for, da rolada de netas. Winston, correxía sempre a Marta, a prima máis bella. Acho que me vou meter o outro. A que outro? Ai, iso non será fariña de outro fole. Fariña sei que lle dicen. Ainda que traias, diso non che compro. Olla, o diñeiro corre con estes pacotes. Sabes canto pagan os rapazolos só por estaren na praia a vixiar luces? Eu non quero que os meus netos teñan vontade de gaños fácils. Prefiro entrar eu no negocio e controlarlles a mesada. Tú é que debías de facer o mesmo. Sen necesidades nen apertadelas na casa, non van andar a buscar as favas por fora. Non sei, e non será pior ter o solimán na cociña? Para que andar por fora cando podes apañar da la cena? A min pome moito respeito. E que xente de vir á taberna? O tabaco todo o mundo fuma, mas esa coisa non sei. E aquí teño as miñas dúas empresarias. Emprendedoras, sí. E despois coloquei a un que me enfadou. Hai un que escribín aquí desde a raiva, desde o enfado, que é o de democracia. Sempre conto anécdota porque cando ganou, eu que sei, é que ahora non sei dicer, unhas das que ganou Rajoy e que perdeu e que repetiu, non me acordo cales foron, pero que o día seguinte ganara. A mí me convidaran en... Non sería Aznar. Non, Rajoy, foi destas das últimas de todo. Eu sei que o luns seguinte ganara eles. Debe ser destas últimas que houve. E o día seguinte eu tiñamos un encontro na Universidade de Vigo. Era un encontro sobre literatura no que estaba eu e estaba outra persoa. E había unha persoa no público, unha señora profesora, doutora, do que fora, que como non era ela discutía no reintegracionismo ali e estaban ali discutindo o reintegracionismo dicindo, eu que sei, estas alturas non me vou a poñer a pelexar contigo e tal, non sei que. E houve un momento en que, claro, dixo, é que claro, ese libro que escribiches, polo sei que está moi ben, pero non hai quen o entenda. Entón, claro, escríbelo así, Tamén, pero esperen a argumentación. Escríbelo así, a xente non entende, a xente non se educa, e así, nesas aldiñas de Ourense, jana quen jana as eleccións. Como altar. Vamos, que a culpa era tú ao final de todo. Claro, non, miña non, do reintegracionismo, do meu reintegracionismo. Agora xa entendemos todo. Do meu reintegracionismo. Eu ese día me ofendín Pois tan fácil tanto. solución, entón. Non me ofendín polo reintegracionismo, me ofendín por esa falta de respeto á xente das aldeas. E eu, claro, en un momento dixen, eu creo que en Vigo tamén ganou o PP. E non é unha aldea. E claro, xa lle pareceu mal, non? Entón escribín este conto que está
nace dunha anécdota persoal dunha veciña miña que un día a mí me pediu que lle collera o voto porque ela non sabía escribir. E tivemos así, bueno, dixen, no, virtude, eso non podo coller, non sei que, tal, tal. Eu, contando que daquela me iba a pedir a de Fraga, no, Dios, vou ter que coller a papeleta do PP a esta muller e podendo enganala, porque eso, non, ela dicíame que non sabía ler e tal, non sei que. E cando fomos pa a mesa, cando ao final fun con ela para a mesa, me agarrou así do brazo e me dixo, cólleme a naranjita. Naranjita. E eu daquela dixen, bien, Partido Comunista, vale, estáme ben por ter preconceitos Sí. coas persoas, non? Entón construín un conto partindo desa anécdota, o que chamei democracia, pero este xa fixeno daquela, cando foi que esta señora me dixo que en Ourense votaban o PP por culpa miña. Unha influencia. Unha influencia. Nunca me imaginé eso, Que? Que máis? Tedes algún... Bueno, eu dalle aí. falarei porque, bueno, eu tiña un pouco de vergoña de falar. Non teño só. No, pero che conto por qué. Porque coín nese libro ao chegar, lindo os contos. Unha é Democracia, a outro Neve. Lin Neve primeiro porque eu son de Polonia e todos eu cando vin que collías neve dixen que non ten nada que ver. Todos asocian neve con Polonia. E a verdade é que a mí encantame a neve, non? Pero moitas persoas que saben que estudiei iberística, non? Que especializame na historia e cultura de España, din vida. Tal polo sol. Si, o sol, Andalucía, tal. O problema que eu tiña durante 5 anos de estudos era que eu non me pensaba que equivoqueime de carreira, porque realmente non me atraía nada, ese amarelo, ese suelo seco, non? Non se di suelo. Chan, iso. E realmente estaba como, jolín, que fago eu aquí? No primeiro ano dos estudos de doutorado fui na Galicia, pero por casualidade total, porque simplemente saíron estes cursos de verán para estranxeiros, con subvención. Dixeches vou aí, que gratis. Pero non me avergoño, xa, porque no, ao final estou aquí con vos, non? Pero foi polo oportunismo puro. Entón fun ali e pensei, joder, já sei porque sufrí 5 anos da carreira, porque este é o meu lugar, precisamente. Bueno, pero ia falar da neve. A verdade é que a neve teño 1000 cousas que podría contar, e non quero porque non ten moito sentido agora de entrarlo, pero no conto ese, ti lembras... Si, sei, é a páxina... Si, porque era dos que tiña marcado aquí, sí, a ver, 95. Xa vexo. Pois encantoume este conto. Merquei o libro, quero que me fagas a dedicatoria logo. Pois todo ese ambiente, non, que tamén flipo porque alucino porque ti sendo galega, eu unha polaca que vive cada inverno coa neve, identificome, non? Porque esa nevada foi espectacular. Sí, pois parece que sí, tivo que ser. Termina eso, non? Que, a ver, o último diálogo, non? Non me atrevo a lelo, pero bueno. Podes ler ti? Sí. Porque, claro, é un galego que non sei se vou ler ben. O día fora esgotador. As mans non tiñan tentos de tan frías. Asomaban encarnadas por fora das luvas de lá. Non eran aqueles tempos de decathlons, nen de equipamentos invernais. Contentes co suceso do noso iglú, chegamos a casa. Mamai, é quentiño, acá ti non saiu del en toda a tarde. Que ben, admitiu, por fin. Secou con rapidez unhas vaguas que lle escorrían da bochecha. Eu tiven tempo de llas ver. E o papai? Hoxe non ven dormir a casa. É probable que non veña máis. Nunca eu pensara que a neve pudese lastimar tanto. Sí, pois a ver, cando vin iso pensei teño que mercar este libro, porque precisamente agora estou nun momento no que despídome de algunhas persoas, algunhas van chorar por iso, e eu vou chorar por algunhas outras, non? E que sí, que como que conmoveu-me simplemente, non? Esa, ademais, esa conexión entre a neve e a tristura, digamos.
para mí, bueno, aquí neste conto collín a nevada do 87, que para, claro, ves, para as que somos, as que a vivimos, recordámola, sobre todo as que vivimos da zona da costa, máis, pois eso, as zonas de Galiza nas que non neva habitualmente, porque foi un temporal de neve que durou, na miña aldea durou 3 días. E estivemos 3 días en escola, eso nunca volveu a pasar, e máis eu sigo despertando 12 das fe, e logo tivo que ser máis brutal, claro, tivestes máis pero días, non é tan fora do normal, claro, pero para nós e e ti vas, por exemplo, polas, pois eso, pola zona de costa, eu que traballei na Illa da Arousa, na Arousa, nos bares hai a foto da Arousa nevada ese ano, que é a última vez que nevou eso na zona do mar, non? E eso, a min algo que me alucina, porque foi no 87, eu era bastante nova, aínda hoxe, é así, me pasou o ano pasado, unha mañá que deron neve no Courel, ou que baixaba hasta 600 metros, eu vivo a 200, pero eu xa decía, xa está cerca, pois eso, que daban neve, eu pola mañán despertei e non había eu vivo nunha aldea moi silenciosa, pero non había son ningún, nin paxaros, nin un silencio absoluto. E eu despertei e dixen, nevou como aquela vez. E levanteime, abrín baixei a xanela e non nevara. E me enfadei, é dicir, e isto estou falando de hai 2 anos, é dicir, a mí me sigue facendo ilusión esperar pola nevada do 87, de que se repita a nevada do 87, de tan ben que o pasáramos, é dicir, para así espectacular. Aquí denlle un pouco a volta, non? Fixeme un conto aí que sí que así moi intenso para mí, creo. Sí, son dos que tiña marcados para ler porque é moi breve, son 3 páxinas. E deille así un pouco a volta, pero é un conto que eu creo que a xente que viveu esa nevada así desa maneira como vimos nós enseguida conecta con el, porque e fixemos os siglos. Eso é anedotario real dos irmáns. Un día. Bueno, sí, pero xa é algo. Empeinadora no aeroporto, eso es que... Eu estaba nun piso en Santiago e éramos de Vigo todos, entón nos non tiñamos costume de nevadas. Nos tampouco, vou dicir, nos era unha cousa... Pero de pequena, sí. Entón nos fóramos lá, íbamos ir ás Muita neve clases na miña... pola mañá, pero claro, había tanta neve polo campus para lá baixo que, claro, non fomos a clase. Vamos a venir a la neve e tal. E marchamos por lá. Agora, toda aquela zona está chea de facultades novas, non? Porque isto era no ano 87. E entón fomos lá. Entón, claro, inevitablemente, 5 ou 6 tíos na neve empezan a tirarse bolas de neve. E eu que recordo que eu non tiña moita pericia nese deporte, probablemente. Empezamos así timidamente, pero despois era unha guerra aberta de todos contra todos. E entón, ou matabas ou te mataban, e entonces era así que collíamos neves e fixarnos eu unha destas que unha cousa e lancei e de repente un ruido de pedra contra oso e mirei o que estaba enfrente que quedou así pálido e pensaba que era así un pouco de sangue por aquí. Sí, e entón despois fóramos ali a facultade de farmacia, foi o primeiro que se socorreu, se éramos así. E había un fulano daqueles que xa non sabe de falecer, supoño, un profesor daqueles catedráticos que tiña un bigotiño fino así por aquí, iba de bata e tal, e non pasaba café por aquí. E o tipo, mientras facía cursos de unha clase, destas que só saben falar como se estuvieran dando clase, entón, en un estudio comparativo entre los desinfectantes, el agua oxigenada se ocupará siempre en uno de los primeros lugares que quiera. Se fue una cosa así. Antonio, nunca se vai esquecer de mí de Nevado. Ves como tiñas unha historia que contar, solo che faltaba a palabra. Pois nos fixéramos iglús, que eso sí que collín de... Fixemos iglús. Non sei, calquera dos 5 non somos 5 irmáns, calquera dos 5 estudiara os iglús na escola e decidimos comprobar se era alguén nos vendera a moto de que dentro non facía frío, pois Facía, non? construímos iglús para comprobar, era Canela que vivía dentro do iglús. Sí. Pois ten o seu mérito, sin buscarlo en Google, como facer o iglú. É que non é, pero está explicado,
Que hai quen, non sei quen me dixo, alguén lle dixo, no, ese conto de que fixemos os iglús é verdad, que ninguén nos cree cando contamos, e non sei quen me dixo, ten que ser verdad, porque o sistema de construcción que explicas no conto, eso non pode ser inventado. Pois mira, xa hai unha proba verídica, a pesar de non haber imagen, que non temos fotos dese día, pero dos iglús perdémolas. Porque eu creo que sí que había na casa a foto dos iglús. Mas están desaparecidas, non as volvín a ver diante. Roubou algunha irmá, pero non as ensina. Pois eu sendo de Lugo que sí que hai neve, Claro. agora menos, pero cando era pequena había con frecuencia, nunca nos deu por facer un iglú, Pero a ver, os salines tiñamos Eso espírito xa era, intelectual, xa teñamos digo. espírito intelectual Vaya xa de crianzas. non facer un Xa de boneco de crianzas. neve e O boneco tamén. xa chegaba, non nos poñemos a facer tanta arquitectura. Fixemos dous, a falta de un, porque nos dou tempo, nevaba tanto que daba tempo a todo, era unha cousa así, era unha cousa espectacular. O normal era facer unha cabana no monte con as ramas. Pero que eso se facíamos sempre, claro, Eso de bravo. O espírito é o mesmo, pero en branco. claro, ven sendo o mesmo. Bueno, queredes contar así unha última? Tedes aí algunha palabra que vos Eu intrigue? raras. Non me dá hora por... Non tes ningún Mira que non haberá estudio? cousas raras. É de tanatorios. E de sanatorios ten que haber, vamos. Ese cando leades o libro. Pois Eu creo que si quedades coas tarxetas e despois ledes o libro e comparades as historias que vos tedes, seguro que vos vai sorprender bastante. Eu vou vos contar unha do tren que foi moi simpática. O tren é que O tren é o... Bueno, que ele seguro que coñeceu Unha vez un tren. Sí. Eu tamén, que xa non existe. Unha vez fomos 3 ou 4 libreiros a Madrid, un rollo desta exposición, e fora con nós unha amiga nosa. E para lá fomos en avión, pero para aquí viñamos en tren, e daquelas o tren tiña unha cafetería, restaurante, non sei agora. E dice, vamos tomar algo que é o joven. E o joven me estou moi... xa vendo isto, íbamos no avión e tal. Vamos para a cafetería. Chegamos á cafetería, bueno, vamos ali 3 ou 4. E mira, eu quería un whisky. E dille o camarero, pero se lo temos destas botelliñas. Botelliñas, cantas tes? E dice, como cantas teño? Sácamas todas. Eu non sei, levaba 12 ou 15. Ponas aí todas. E di o camarero, carallo, nunca tal cosa me pasou. Abría, pum, unha, outra, dúas, tres. Chimpounas todas. Desde Zamora hasta aquí, hasta Santiago, chimpounas todas. E o camarero, pois, dixo, xa teño unha anécdota que contar. E xa ten un mes ganado. Además, todas en fila, 1, 2, 3, 4, Había de ser barato tamén. pero eran botelliñas E relaxouse. Sí, relaxouse. Home, eu sabía de xente que lle daba medo ao avión e que bebía, pero do tren a verdade é que non vido eso. Mira, Na vida. acabou moi mal. Xa viaxes de tren eran moi longas, non? Sí, sí, Eran moi longas as viaxes, non? Sí, hombre, eso. E non había nin as 7 8 horas. tablets, nin nada, nin... Pero levar a filla con iba tamén. E a filla unha vergoña que non te podes imaginar. Que non marchou por asiento. Dixo que non se Vos entera. quedades aí. Pero bueno. Antes as viaxes de tren antes, non? Sí. Ahora... Cando iba a Santiago. Pero era- Por eso pero eu había aquí a unha Santiago, se agobia. chegaba para contar a 2 aventura. horas e pico de viaxe a Santiago, E non colleras o correo, que casi eran 4. Os sitios que non ti non tes para beber. Porque ten un problema Xa. de alcohol. Entón, pois, imagínate unha viaxe desde Madrid a aquí. Daquelas ainda se fumaban nos avións. Isto foi debe ser nos anos 88, por aí, 89. Cando nevada. Sí, por aí. Pero Está todo relacionado. vos sabes Está todo. o que hai nun avión na parte de atrás e todo o mundo fumando. Que iso era agobiante. En E autobús. En autobús tamén. En autobús había zona de fumadores para atrás e... E de afumados para diante. E nas clases canto se fumaba. E nas clases. Eu recordo en COU E o médico, que fumábamos. E estaba Rufo, que nos daba matemáticas, e ese fumaba. E ele decía, vos non podedes, aquí se queredes fumar, saídes e fumades, porque non quería. E ele estragaba todo, non saía nada. Pero aquelas clases en COU... Eran clases de moitos rapaces, que éramos. Era o Rufo. E fumaban... O Rufo.
e morreu maior, tragaba todo e fumaba continuo. E daquelas, pero estaban as clases cheas, estábamos todos afumados. Como os chouritos. Pero non nos dábamos conta, eu tampouco, quero dicir, non quero poñer as cousas así, non? Pero nunca pensei na persoa que non fumaba. Nos metíamos aí no sindicato, en aulas, en sitios así pequerrechos, e fumábamos. Todo o mundo, pero a mellor había dúas persoas que non fumaban e estaban cos ollos vermellos. Sí, eu dou fe desas circunstancias. Pero ninguén pensaba. Nos restaurantes Nos cando abrimos aquí, na parte de atrás, tiña así como unha mesiña para tomar café, e aí teníamos as tertulias. E agora xa poderíamos estar aquí nun bar con xente fumando aquí, non? Bueno, eu non podía estar antes, aguantábame, pero agora... Antes, pero eu cando... Claro, pero eu creo que hoxe en día, daquela aguantaba, ¿no? Sí, pero... pero hoxe en día sí que creo que me poñería moi borde porque creo que xa non o tolero. Claro, pero me refiro... Porque noto as persoas que cheiran a decir algo que nunca notei, hoxe en día eu noto. Bastante respetuosas Noto, e tal. pero non había... que fuma, como Saíamos todos das cafeterías. Cando antes era... Eu recuperei o cheiro do meu pelo. Pero nunca cheiraba o pelo. Tiraba a acabar. Bueno, pois creo que cumplimos o obxectivo de Tu contas e eu conto, que contamos aquí todo o mundo. E bueno, creo que xa tedes aí uns elementos de intriga agora para ver. Realmente había tamén por aí xouvas, bueno, hai moitas cousas por aí de intriga, que Susana ten a pericia de facer cousas maravillosas con elas. Xouvas, o que din parrochas. Os votos, bueno, hai moitas cousas por aí que non se sabe moi ben a que responden e agora xa vos queda o libro para topar as respostas, así que espero que o leades e que vos guste moito e que despois tamén xigades aí aumentando as anécdotas a partir das do libro. E nada. E xa vos colle algunhas aquí, xa as deixo aquí Exacto, anotadas. Susana, xa todo o que estivestes contando xa para o próximo libro xa o vai meter. Bueno, pois nada, moitas gracias. Non contaches nada, Rosa. Hai outro A máis deu? Facer unha presentación en Portugal. É dicir, eu tiña, bueno, acabo de ser ocurreu-se cando viña para aquí. É que eu, como estou na escola de idiomas en portugués, para practicar historias destas, estou indo a un rollo, como se chama, actividade estas de lectura de libros, non? Un club de lectura. Un club de lectura, sí, de que son todos señoras, non? Así, alá en Cerveira, non? Ah, Vilanova da Cerveira. Vilanova, sí. Claro. Os que chaman elas xa con letras, non? Xa con letras, xa con letras, porque que ben. len o libro e depois toman un xa. E tal. E son todos mulleres, son as que deben ter interés na leitura, non sei. Como aquí os clubs de lectura. Na mesa son rodeadas de mulleres, xa de edades así, vamos a estar. E eu, claro, vou lá, e ás veces cando surxe o tema, un pouquinho, así, ou igual o provocou un pouco a propósito, eu sempre que lles quero meter unha pulla así un pouco con o tema da, bueno, con a Galicia, bueno, porque eles a Galiza, xa sabedes que para eles, mesmo sendo de... Si, para eles a Galiza España. Eu vou alá, eu chego alá un día, me sento ao dunha señora, boa tarde, e me di, que tal está o tempo en España? Pois a xente me di, joder, pero se vivo aí, non sei, bueno, teñen ese conceito, non? E entón, eu sempre intento meter unha pulliña con isto e explicarlles, que me deixen ese momento de explicar alguna historia ou decirlles, bueno, non somos tal, e o galego, e mesmo hai xente así que se foi un pouco a olla e escriben reintegrado e tal e cual, non? E que son culpables que Jano Pepe por culpa deles. Intento explicar, pero claro, é difícil, non? Porque non se fan moito idea do que tal. Entón pensaba que sería interesante, se vos interesaría ou así, como agora coñezo ali a rapaza que leva a biblioteca de lá, que por certo que o leva moi ben, quero dicir, xa sabedes como son os portugueses nestas historias de activos, non? E de que pasa a un sitio pequeno e teñe 50.000 actividades, todas estas historias, non? E a tía ten ali organizada a biblioteca barbaramente e teñen este club de leitura e outras historias, non? E todo o correxo, que igual alguén que sea realmente o que yo vos vou contar, non? Pero alguén que escriba libros o que... Eu non tería problema, aparte de Vilanova de Cerveira, admirolle profundamente esa biblioteca. Sí. Sempre que vou de... Eu tiña costume de ir a Vilanova de Cerveira algunha vez, teño unha amiga moi costureira,
e que lle gusta moito a poesía, entón sempre buscábamos en Vilanova de Cerveira un día, un sábado que era feira, para poder ir ás telas e as puntillas e os botóns, e que houbera algunha actividade poética para despois ir ás poesías. E eu lembro, por exemplo, de ir, claro, a min é que eu acordo unha vez que mirándolle a propaganda de actividades do libro do mes de abril, e tiña máis actividade de Vilanova de Cerveira, 13.000 habitantes, no mes de abril, que a Estrada, 20.000 habitantes en todo o ano. Sí, claro. Asociada ao libro. Entón, claro, a ver, teñen cosas decías, os tercermundistas. Están realmente sorprendentes, como que claro, entón é algo que eu lle admiro tanto, e por suposto eu non tería problema, está aberta, malos que se chama Espaço 13, aso, sí, o Espaço 13. Sí, eu teño feito aí. Sí, que vai Paco Macías. Claro, e ten, só, en principio, non, só vende libros de poesía, prácticamente poesía, e láminas destas así de cousas da Bienal de Cerveira e tal. E con ese teñen aberto unha vila de 2.000 habitantes, como non sei. O que o Concello ten 13.000, porque eu mirara 13.000, mas o que claro, que non había eu mirara precisamente pola cuestión esa de Dios, pero como van ter tanta actividade se tan pequenos, e era para comparar coa pouca actividade que ten a miña vila de referencia, que é a Estrada, e a porquería de biblioteca que ten e todo iso. Entón, depois, para além de ser portugueses do norte, que son así moito conservadores, non? En xeral, e que se ve, non? Cando son así todos mulleres. Me tomaron por española. En Setúbal. E a ele por galego. En Setúbal. E a mí se toma como unha patada. Non, máis você é de Vigo. Pola maneira de falar, en Setúbal, nun restaurante. De Vigo, coño, veis? Eu estou española. Dice, eu, você é española. Eu, a mí por costume. Pois, agora xa me se feito de que se podía, tal vez, dar máis bueno, eu teria que falar con elas, claro, se están interesados, ou non. Mas tal, por meter así un pouco de tal, alguén que nos fale un pouco da realidade da literatura galega ou do integracionismo, claro, que eu quero que se fale diso, non? Pode ser un pouquinho, para que eles... Cuidado co dos votos. A ver se van vir votar aquí tamén. Non hai problema porque ali no norte están igual. Pensanse aquí e votan o mesmo que en Galicia. Sí. Non problema. Pero bueno, pensaba eu, unha persoa, por exemplo, que podía ser eras tú, ou sodes, non? Porque, bueno, escritores que... Sí, eu creo que a realidade, eu creo que era interesante que coñezan, aparte sobre todo eso, a xente do norte, non? Que ten moitas veces máis a ver con nós que con Lisboa, porque é verdade que descoñecen moito, hai moi pouca, bueno, hai moi pouca, hai moi pouca difusión, entón non coñecen. Hai coñecemento é descoñecemento, non é... Eu creo que descoñecemos máis nós. Algúns. Non. Algúns e algunhas. Eu creo que é o revés. A miña percepción é a contraria, eu creo que non sabemos máis cousas de Portugal que... Sí, o que está dicindo ela. Non, porque non temos moito claro que Portugal... Non? No, eu digo que nós descoñecemos máis deles, delas. No, eu creo que non. Eu creo que non. Pois eu penso que sí. Eu teño participado así en cousas e en charlas e en historias e realmente te quedas sorprendida, ¿no? De incluso el nivel xeográfico, el nivel de hábitos ou costumes, cousa que eu non coñezo e vou moito a Portugal. Pero non sei que é a realidade de Portugal, todo o mundo ten unha idea clara do que é, porque obviamente un Estado e entonces tes esa idea e un Estado moito unitario, digamos, de unha maneira e tal. Sí, eles, en cambio, con respecto a Galiza non teñen unha idea nada clara en absoluto, e do galego xa non digamos. E eles sempre fan esa tontería que me din a mí de que tal está o tempo en España e tal. Xa me pasou máis veces, unha vez que fui a un tío aí a Vila do Conde e me puse a falar con ele e me dixo, precisamente está como se me cruzara con ela no camiño, está a miña filla en España, está en Bilbao. Non, teñen esa idea como para eles todo é o mesmo. Eu estive en Lisboa co Seique, estive na UMAR, na Asociación das Feministas, falándolle claro, pedíronme que lle preparara algo sobre a represión franquista na Galiza. E eles sorprenderonse moito e estaban moi interesadas, claro, pero sorprenderonse moitísimo, porque, claro, a idea de guerra civil que tiñan era a idea del non pasaran de Madrid e do frente do Ebro. E a idea que tiñan da guerra civil na Galiza era Galiza colocouse do lado de Franco porque Franco era galego.
Entón, claro, cando eu lle cheguei ali explicando, pois eso, toda a represión eso do 36, o como foi de brutal o golpe, como, pois eso, falando da guerrilla, de muller, claro, alucinaron con que na Galiza houbera guerrilla, pois hasta os anos 50 e moitos, porque elas estaban con esa idea, a guerra foi dos frentes, é dicir, unha guerra, un frente, outro frente, e na Galiza non houbo porque xa se puxo do lado de Franco o primeiro día. E claro, é unha idea, claro, un concepto moi madrileño do que é a guerra, non? Que é o que coñecían. Claro, é o que coñecen, claro. Entón, non é mesmo, mas que quedaron moi, claro, alucinaron, quedaron interesadas, eu dixenlle chamar a Aurora Marco, que vos vais a traer a Aurora Marco e que vos, porque flipa, co da guerrilla foi así como, houbo guerrilla. Trae a Aurora Marco, que fixo o documental, falamos das mulleres e tal, e coñecederas, pero era esa, claro, eu supoño que nos pasará a nós con moitísimos países e lugares, quero dicir, que eu agora penso en Alemania ou en Polonia e que sei de Polonia, non? E dirá ela, teñen a Boitila e nada máis, non? No Mundial de Fútbol xogou aquí Polonia como xogaron contigo, si. Acordo moi. Mas eu tería... Claro, sabes o que? Sobre todo eu pensaba no factor das normativas e tal. Eles, por exemplo, para iso, claro, obviamente non saben absolutamente nunha palabra, sobre todo as señoras, non da de Vilanova Cervella, tal cual. Pero bueno, xa sei que é en fin, ir a falar con esta xente é unha gota, non así, obviamente. Non, pero as cousas fanse en gotas, sempre, todo se fai en gotas. Pero, que dicir, elas, de entrada, se lle falas das normativas do galego, que hai esas dúas normativas ou algo así, non? O significado que pode ter iso relativamente a Portugal e tal e cual, claro, non teñen nin idea diso, non? Seguramente, tal. Por eso me interesaba a min, alguén, unha pouca autoritas no tema, igual falarles un pouquiño un día, aproveitando as historias do libro, tal, non sei. Igual, se non te importa... Eu non teño problema, que va, igual eu comento, se lle a mí, o libro paseo, non teño problema en pasear os libros. É un defecto. Bueno, só se pasea choro por aquí. Yo se pasei por Vigo. Moi ben. Somos deixar esta xente ir para a súa casa tamén, que xa son horas de pechar o negocios. Sí, Bueno, magua. Eu xa che digo, últimamente os lanzamentos están tendo en xeral pouca xente. Eu polo menos os que fun tanto de asistenta. No, aquí foron os dous últimos, que houve dous últimos. Eu non sei se coincide moita cousa, se a xente está cansa, se evidentemente non soy Domingo Villar, eso é evidente. Ni falta que me hace, eu non tengo el máis mínimo interés en ser Domingo Villar. Eu penso que tampouco. Cada uno a lo suyo. Eu que che dixen antes, como un Harry Potter. Eu hice un cheo total, pero tiña moito gancho, claro. O irmão do Che Guevara tiña moito gancho. Pero máis é que o irmão é un abuelet, o irmão do Che, que veu a presentar un libro e era en español e en portugués, e máis se éramos, se vendeu un español e en portugués, porque eran nosotros os únicos idiomas que estaban. E estamos aquí 100 persoas. Aquí dentro. De pé, sí, estaba todos de pé. Si estivese. Bueno, e a xente que quedou fora. E logo rematamos todos os libros, firmaba despois no cartaz. Bueno, foi unha maravilla. Pero Rolling Stone. Claro.